Que hai quen só come o garabanzo. Eu sou máis de rabuñar o chourizo. Ai, tamén, tamén. Bueno, que estás aprobando eses callos é o noso querido Óscar. Que tal, Óscar? Que xa me están dicindo que estás te pondo aí fino. Compañeiro, como estás? Pois nunha das festas máis importantes que temos no verán en Galicia, non, Bernardo? Sí, en Vimianzo, Faguía de San Cristóbal. Que tal, Óscar? Óscar creo que está comendo callos e pasa de nós, non? Hola, Óscar. Hola, Óscar. Hola. Remexe, remexe, nos mellores callos que temos en Galicia, eu diría no mundo inteiro, amigos, que estamos aquí na Faguía de San Cristóbal, unha das festas máis brutais que temos aquí en Galicia, de interese turístico en Galicia, e aquí temos a un dos xefes, amigo, estás aquí facendo nos callos, dior mío, e cantos callos podedes facer hoxe? Podemos facer hasta 4.500 ou 5.000 de racións. Mi Madrid, pero son miles de racións e papádelas todas. Sí, home, pápanas. Pápanas, Eu non o como, que xa coa calor xa... Coa calor xa a tope, pero podedes facer potas e levades aquí desde que hora xa? Desde as 4 da mañán hoxe. Mi madriña. Desde as 4 da mañán estamos aquí, a cuadrilla que ves por aquí, estamos desde as 4 da mañán. Unha cuadrilla ben maja que tedes aquí, amigos, e estas potas que vedes aquí de callos, imos ver, porque a primeira tanda de callos xa saiu, e saiu para nós, compañeiros. Vinde comigo. Moi boa cuadrilla que teño eu aquí. Moi boa cuadrilla e os mellores facendo callos. José, imos pa fora porque temos aquí a Nieves esperándonos, porque imos probar os primeiros callos, compañeiros, que xa os temos pa nós, antes de que todo o mundo chegue aquí, porque hoxe ás 8, aquí, papatoria de callos. Exactamente, hai a papatoria de callos e vas ter o privilexio de degustalos. O primeiro que vas degustar os callos da Faguía de Carnés. Vounos degustar agora mesmo, compañeiros, mirade por aquí, ti por favor, Nieves, tamén. Aí vamos, a ver. Aí vamos a ver. O que vou dicir, das que dicilo ti, que eres o foráneo que viñeches a probar, a ver. É que están boísimos, están boísimos, amigos, son os mellores callos que probei na miña vida. Os que os degustan a vez o 9 de xullo tenos que degustar sempre. Vir a Carnés é un sentimento, así que queremos que sigades vindo. E aquí temos a Faguía de Carnés para ir de festa, rumba e viva Carnés. Pois que viva Carnés, amigos, pero que antes de rematar, compañeiros, imos darlle aquí unha bomba porque temos aquí un compañeiro que mirade que xa está aí. A festa arrancou aquí en Carnés, amigos, a Faguía de San Cristóbal, a tope cos primeiros callos que acabamos de probar para o termómetro, compañeiros. Bueno, pois esta festa completa, non? Xa hai bombas, xa hai de todo, non, Bernardo? Xa temos a festa completa. Bueno, entendo que vos xa empezades a estar acostumados a ese tipo de estampas, non? Sí, agora... O programa estaredes aí empollando de todas as festas, digo eu. Claro, porque o que nos estamos a dar de conta é que somos daqui de Galicia, pero non coñecemos realmente todas as festas que hai moitísimas. En este verán, pois, visitaremos 12, que comparado coas que hai non son moitas, pero estaremos nas máis coñecidas,